Gonzalo Pérez Jácome volveu fracasar no seu intento por aprobar a ordenanza das Burgas e fixar un prezo de 7 euros para acceder ao espazo termal. Si no cobramos en las Burgas, la gente iría a ducharse allí, iría a lavarse a las Burgas. Solo lle falta unha vez que reabra a piscina das Burgas por un cartel: se prohíben perros e pobres. O BNG pide a gratuidade para todos os veciños e veciñas de Ourense, polo que plantexan un bono e defenden que sexa un modelo de xestión pública directa. Nós entendemos que as persoas que contribúen co seu esforzo económico a, neste caso, reformar a piscina das Burgas e que pagan aquí os seus impostos, teñen que ter algún tipo de beneficio económico, e esta é a fórmula que nós entendemos que é a máis acaída. A súa proposta é cobrarlle 7 euros. Bueno, nós estamos radicalmente en contra porque incluso nos estudos que se fixeron de toda a unidade de actuación, o prezo era infinitamente menor do que vostedes plantexan exclusivamente para a piscina. Tampouco estamos de acordo co modelo. E xogan con ambigüedade, pero, a ver, aquí todos sabemos de que vai a película. Vostede non abriu a piscina porque andivo, pois, mirando a ver quen podía coller a piscina. E falou con xente. E houbo quen lle dixo que non, ata que atopou algún que lle dixo, bueno, pois, eu por ese precio collo. Bueno, pois agora xa teñen o precio que é o que pretenden aprobar, non lle vai a sair adiante, pero o que estaba facéndolle vostede a esa empresa era o traballo sucio para unha vez chegada xa ter o prezo de referencia sin ter que mollarse nin mancharse, non? O PSOE recrimínalle ao alcalde que todo o seu discurso xire en torno ao turismo e non á veciñanza. Neste expediente non se fala de servizo público. Aquí fálase de servicio premium, de servicio turístico. Un relato construído coidadosamente para xustificar o sablazo que lle queren meter á xente. O mesmo sablazo que co tema das tasas, da auga e da basura. A pagar, ourensanos, a pagar, que o di o alcalde. Queren que deixemos de ver as Burgas como o que son, o que sempre foron, un espazo público accesible e da xente. E que empecemos a velo como un recurso turístico, un producto, unha experiencia de lecer exclusiva para poder cobrar. No informe, perdón, tamén se afirma que o Concello ten experiencia na xestión de espazos termais. Experiencia, din, <laughs> unha experiencia bárbara. Por iso nas termas non hai nin carteis, nin sinais, non se poden usar as taquillas, nin os baños públicos, pasan máis do 80% do tempo pechadas porque non son capaces de adaptala a unha lexislación. O PP lémbralle a Jácome os dereitos históricos da cidadanía. Es llamativo que la Chavasqueira tenga un precio de entrada de, creo que son Outariz 6,27 y la Chavasqueira 5,42 euros, ¿no? En su día, cuando se sacó esto, se sacó porque el que llevaba la concesión tenía que hacer una inversión de 3 millones de euros a amortizar en 30 años, y se sacó la concesión de las dos. Y aquí, que hemos convertido lo que era una plaza pública en una piscina termal, y esa piscina termal, por motivo de un cambio legislativo, la hemos modificado y de paso renovado las instalaciones con una subvención de la Xunta, ¿no? Sale un estudio económico que para que esto sea viable, pues 7 euros. ¿No? Cuanto menos es llamativo, ¿no? Que alguien que tiene que amortizar una inversión, que tiene que adelantar 3 millones de euros, sea capaz de sacarlo con aquellos otros precios y nosotros aquí a coste cero, ¿no? Salvo el mantenimiento tal, 7 euros. No hay que olvidar que esto era una plaza pública, ¿eh? que convertimos en una instalación termal, una instalación termal que estuvo años disfrutando todo el mundo gratuitamente. Os recuerdo que la Chavasqueira tiene una parte pública y otra de concesión por unos derechos históricos de los vecinos de Ourense en el uso de las aguas termales de la Chavasqueira. Sí, señor alcalde.